o que se pretende con esta solicitud é plantexar unha iniciativa política orientada a ter unha ordenación e unha xestión territorial moito máis eficiente e moito máis sostible, reducir prazos de tramitación e dotar de maior seguridade xurídica a todos aqueles equipos redactores e a todos aqueles concellos que están a elaborar un planeamento urbanístico, sexa xeral, o de desenvolvemento, e todo elo vai a facilitar, sin dúbida, que se poida ter un territorio máis e mellor ordenado en base a que será máis fácil facer tamén os planeamentos. E como xa dixen ao principio, estamos a falar que, en algún caso, incluso algún concello ten que xestionar máis de 50 informes sectoriales cos retrasos, cos tempos, cos esforzos que se supón para todos e que deriva en que os planeamentos se tarden moito, en ocasións moitísimo, co cual incluso en ocasións perden a súa eficacia no que ten que ver coa súa tramitación. Ben, iso é simplemente dar cumprimento, pois vamos a presentar esta rueda de prensa. Pois a básica. E, por outra parte, para dar cabida a dúas cuestións. A primeira, o que é o axuste. E entende que